Benvidos e benvidas ao noso programa Viaxes polo Mundo, un programa no cal vades coñecer moitísimas curiosidades sobre diferentes países. Hoxe falaremos dun moi vinculado ao noso, xa que a él emigraron moitísimos galegos para traballar en moitos anos e, ademais, compartimos lingua, costumes, cultura e historia. Xa sabedes de que país imos a falar? Imos falar. Este país é Argentina. Un grupo de nenos e nenas do Circuito da Beade imos ir contándovos todos os venres ás 7 da tarde moitas cousiñas de diferentes países do mundo. Ademais, temos reservadas moitas sorpresas divertidas. Bos días, eu son Xavi. Vos sabedes como se escribe prata na táboa periódica? Sí. Que sabedes que hai un país onde hai unha morea deste material? Si, é Argentina, que ven do latín argentino. E vos queredes saber máis datos sobre Argentina? Se queredes saber máis información, agora contaremosvos datos moi interesantes sobre este país. Argentina é o 8º país máis grande do mundo. Posúe o punto máis alto de América.